Dende o Liceo de Ourense queremos vos informar da programación deste fin de semana. Venres, 8 da tarde, concerto da pianista Elsa Muñiz. Elsa Muñiz, nun tempo de emocións que se consumen depresa, propón algo radical, parar, escoitar e sentir. Pianista, compositora e creadora do concepto de piano telling, esta artista galega ven de conseguir algo inusual na escena musical contemporánea. Convertir o piano en unha forma de narración emocional capaz de chegar tanto ao melómano como ao inte casual. O sábado, ás 7:30 da tarde, tamén no Salón Noble, acolleremos o ciclo de concertos Xoán Montes ao piano. A idea de divulgar a creación musical dun compositor galego do Rexurdimento é o eixe deste ciclo de concertos que homenaxean a Xoán Montes na súa faceta como pianista. Interpretarán as súas obras Javier Ares Espiño, Jorge Briones Martínez e Pablo Diago Busto. Será o sábado ás 7:30 da tarde. E para rematar o fin de semana, o domingo, ás 6 da tarde, no Salón de Actos, organizado polo Círculo Caldeiro Máxico, terá lugar unha gala de maxia familiar, pois para os máis cativos, para os máis maiores, para disfrutar dunha tarde ben bonita no Liceo a partir das 6 da tarde.